Nos entendemos que é a nosa moción de censura, así o dixemos cando anunciamos a folga, e precisamente estamos a ver que hai un sentir popular que efectivamente demanda que hai que dar unha resposta ante unha grave situación donde ninguén está a facer nada e donde, como dicimos nós, un sindicato digno de tal nome, nun momentos como que estamos a vivir, ou dá un paso á frente e convoca unha folga xeral, ou desde logo entendemos que o seu papel é inútil nun momento tan crítico como que estamos a viver. As teóricas forzas da esquerda española témolas criticados porque son incapaces de dar unha resposta en ningún ámbito, ni no ámbito institucional, ni no ámbito político, e entón ten que ser de novo, entendemos nos, a mobilización social donde se ten que situar, como sempre foi, a capacidade de conquista de dereitos e de facer avanzar as condicións de vida e dos dereitos democráticos. Por iso convocamos esta folga e todas as razóns que temos para ela. Por lo tanto, nos, o que lle pedimos a todas as organizacións sindicais é que perdan máis o tempo en ver como podemos dar resposta ante estas políticas, como podemos facer para recuperar os dereitos, para derogar a reforma laboral, a reforma da negociación colectiva, para evitar situacións tan graves como as que vivemos con ocasión de que, en vez de haber avances para os dereitos das mulleres, hai retrocesos. Aquí houve unha folga exitosa 8 de marzo, e levou consigo a que precisamente a sentencia da manada nos confirmara até onde hai unha negación a que avancen os dereitos das mulleres. Acábanse de aprobar uns orzamentos do Estado, donde o que fan é consolidar a imposibilidade de que as pensións poden ser dignas. Sigue habendo unha reforma das pensións vixente do 11 e do 13 que garante, como decíamos antes, e que vai camiño de que precisamente non podamos ter unhas pensións dignas, etc. Por tanto, pedimos as organizacións sindicais que, por favor, consuman máis tempo en criticar ao Partido Popular as súas políticas e nas alternativas que podemos facer para levarlas adiante que andar todo o mundo batendo na ciga porque nos atrevemos, que é difícil neste contexto atreverse a dar unha resposta deste tipo.